Luciano Costa García e José Pérez Cerreño foron concelleiros da Corporación Municipal de Cambre na altura da Guerra Civil. Ambos os dous foron asesinados no mes de agosto do ano 1936, ao pouco tempo do golpe de Estado perpetrado por Franco e os seus secuaces o 18 de xullo de 1936. Entendemos que o Concello de Cambre debe proseguir coas accións dirixidas a recuperar e dignificar a memoria das vítimas da represión exercida na Guerra Civil e durante o franquismo. Neste caso, rendendo homenaxe á memoria de Luciano Costa García e José Pérez Ferreño, que foron veciños de Cambre e membros da Corporación Municipal do Concello de Cambre ata que foron asesinados ao comezo da Guerra Civil. Creemos que non hai méritos suficientes como para dedicar unha calle a dous persoas que hace 80 anos que han fallecido. Quizás se acuerden ahora, en el 2019, de que se han muerto hace 80 años. Bueno, pues si seguimos revolviendo la memoria histórica después de 80 años, es que no nos acordamos muy bien de esa memoria, la tenemos como un poquito frágil. Nosotros seguirá siendo en contra. Muchas gracias. É unha mágoa que vostedes rematen o mandato deste xeito. Son unha forza política total e absolutamente ultramontana e antidemocrática, e o están a demostrar co sentido do voto nesta moción. Como moi ben apuntou a portavoz de Ciudadanos, que supoño que María José García Hidalgo non é sospeitosa de separatista e bolchevique, eran membros da Corporación Democrática do Concello de Cambre na altura de 1936. Non foron nin sequera sometidos a unha farsa de xuízo, non, foron brutalmente executados. Eran dous rapaces, dous mozos, que non chegaban aos 30 anos. E eran tan perigosos, eran tan absolutamente perigosos, que a Luciano Costa, veciño de Socampo, veciño de Cambre, concelleiro desta corporación, estaba bautizando a súa filla na igrexa de Santa María de Cambre. Despois de bautizar a súa filla, salía con ela en brazos no atrio da igrexa de Cambre. Cando apareceron los que ganaron la guerra y se lo llevaron. E apareceu nunha cuneta. E foi mal enterrado, sen tumba, no cementerio de San Vicente de Vigo. E a esa persona, vostedes lle negan unha rúa no seu pueblo. E din que pasaron 80 anos, efectivamente, pasaron 80 anos, razón de máis. Pero que a José Pérez Ferreño foron a súa casa a cela, onde estaba plácidamente, non estaba fuxido ou escapado, un término que lle gustan moito a vostedes, nin cousa así, nin estaba participando nunha resistencia armada, que, por suposto, pois sería lícita contra a barbarie golpista do ano 36, non estaba na súa casa coa súa familia. Entre outras cuestións, porque a súa muller estaba embarazada. E diante da súa muller embarazada, levárono e nunca máis volveu. Hoxe, a súa filla ten 82 anos. E nós, que tivemos a sorte de coñecela ao longo deste proceso, pedimos o voto favorable desta corporación porque nos parece unha auténtica animalada que non teña un recoñecemento público no seu pueblo. E efectivamente, chegamos 80 anos tarde, pero chegamos. Señor Mora, si a vostede, a saída deste pleno, veñen uns señores falangistas vestidos de azul, ou ven a Guardia Civil e se lo lleva, ou van a súa casa onde está coa súa familia, e se lo llevan, e lo matan, e o deixan tirado nunha gavia como un can, e o enterran sin nome, como se fora un becerro. Eu dígolle, señor Mora, vaya rematando, por favor, que votaría neste pleno, ou minuto, ou 80 anos despois, a favor de que a vostede, como representante público, inda que fora do Partido Popular, lle adicasen unha rúa no seu pueblo, porque cremos que é o mínimo que se pode pedir e que se pode exixir en democracia. Noraboa os membros desta corporación que van a apoiar que Luciano e José teñan, efectivamente, 80 anos despois, un recoñecemento público en Cambre. Moitas gracias. Moitas gracias. Ben, quería recordar que tampouco se nos ha ocurrido pues, hacer el homenaje o rendir de calles a guardias civiles que han fallecido, víctimas de ETA en su momento, y policías, y militares, y políticos. Y, quiero decir, es verdad que se ha hecho mucha barbaridad después de una guerra civil muy dolorosa. Se han hecho muchas barbaridades a partir de los años 80, cuando ETA entra en acción. Se han hecho muchas barbaridades a lo largo de la historia. Y no sé por qué solamente nos quedamos
un pouco as anécdotas de importancia que tiene que un concejal ou dos concejales, en este caso, hayan sido asesinados vilmente en su momento e en circunstancias moi trágicas. Pero eu entendo que a población de Cambre e o Concello de Cambre debe hacer reconocimiento fundamentalmente a la labor y a la trayectoria que han hecho personas que han fallecido en cumplimiento de su deber, como son estas dos personas, y exactamente igual que han sido otras que han sido asesinadas también por otros colectivos, sin mencionarlos aquí durante el debate de esta tarde. Sí me gustaría que alguna ocasión, sin que yo sirva de ejemplo para el asesinato que me proponía a la salida, para hacer ese reconocimiento, pero probablemente haya muchas personas de otros partidos que han sido también asesinadas en su momento en esos preámbulos de esa guerra civil que se mencionó y que no han sido reconocidas. Quiero referir, por ejemplo, a Calvo Sotelo, que fue uno de los hombres prohombres de España y que no tiene reconocimiento en Cambre y fue un poco el causante de que se hubiera montado esa historia. Gracias, nada más. Muchas gracias. Votamos a propuesta. ¿Votos a favor de la propuesta? ¿Abstencios? ¿En contra? Queda aprobado con 15 votos a favor.